Ben. Bueno, vamos a tocar un tema que ti sabes moi ben del porque levas anos estudando, non? Pois sí, moitos. Digamos que presentei a miña tese de doutoramento no ano 1988 e a tesiña tamén sobre o tema Irmandiño en 1976. Aínda que investiguei noutras direccións, nunca deixei o tema da revolta irmandiña. Polo tanto, imagínate, de 35 anos traballando sobre o tema e acumulando documentación, sobre todo, que é o maior problema que hai para o estudio dos irmandiños, pois claro, como para todos os temas históricos importantes, a procura de documentación. As fontes, que é o máis importante. Bueno, contanos, Carlos, quen compoñen ou que pretendían as irmandades, os irmandiños? Bueno, primeiro, deixar claro que estamos, cando falamos dos irmandiños, ante a revolta social máis importante da historia de Galicia. Non hai outra en ningún período histórico tan importante como a revolta dos irmandiños entre o fin da Idade Media e o comezo da Idade Moderna. Decía un clérigo que estaba copiando a Crónica Santa María de Irias en 1468, Ruy Vázquez, que daquela os señores quedaron sen terras e sen vasalos, desnudos como viñeron ao mundo, castigados por Deus, que lle mandou a Santa Irmandade para facer xustiza. A maior obra da revolta irmandiña, a que perdurou ata o día de hoxe, é botar abaixo todo o sistema de fortalezas que lle levara anos construir a nobreza de Galicia, ¿no? Nun contexto de réximen feudal, igual que no resto de Europa. Non quería continuar sin falar tamén do nome irmandiño. Realmente é unha invención feliz, creo eu, do tempo de Irmandades da Fala. En español se decía los hermandinos, é dicir, os pertencentes a hermandad. Entón aquí tradúxose hermandinos por irmandiños, é dicir, que realmente debería decir irmanciños, ¿no? Pero quedou irmandiños, que é unha palabra inventada felizmente como tantas, porque o idioma é unha creación popular que chegou ata o tempo de Oso e nos permite falar da revolta con agarimo, non? Como algo realmente noso e os seus participantes, como homes dos que debemos recordar pola gran obra que fixeron pola xusticia, a paz e a seguridade, que eran as súas bandeiras cando acudían armados en masa a derrubar as fortalezas. O nome oficial é Santa Irmandade do Reino de Galicia. Ese é o nome realmente que está na documentación, e eles falaban do que nos chamamos revolta irmandiña como o levantamento da xente común do Reino de Galicia contra os señores cabaleiros e prelados. Esos son os nomes oficiais, aínda que naturalmente a historia se fai dende cada momento e acuñouse historiográficamente o término de hai máis dun século de irmandiño, e con el nos seguimos movendo. Efectivamente, nome poético, nome literario, de feito, hasta irmandiños houve un partido político, non? Irmandiños de importancia tamén. De Xosé Manuel Beiras, efectivamente. De dar nomenclaturas. Comentabas antes, Carlos, que foi unha gran revolta nacional galega. Eu quería comentar tamén neste contexto, estamos falando da independencia da Idade Media. Podíase considerar tamén a principal, a primeira gran revolta social europea, porque ti mesmo a comparas coa Revolución Francesa, non? Sí, ambas as cousas foi a revolta dos irmandiños. Foi unha revolta nacional por tres motivos, non? Primeiro, por o protagonismo da xente común do Reino de Galicia. Foi unha revolta social do Reino de Galicia,
que de aí sale a institución da Xunta de Galicia, é dicir, se chamaba a Xunta Xeral da Santa Irmandade do Reino de Galicia. Eu nun artigo falaba da orixe medieval do nome da institución Xunta de Galicia, pero tuvo un éxito relativo porque entre os políticos de un lado e de outro ninguén tuvo interés en reivindicar esa orixe histórica, que sin embargo está moi clara, porque o fenómeno das irmandades se deu en toda a Castela e León, está moi clara en Andalucía e en Asturias, que tamén o órgano de goberno se chama ali Junta, tamén polo tema das irmandades. O que pasa que ningún nese sitio a Xunta da Irmandade se transformou nun fenómeno revolucionario como pasou en Galicia. Por lo tanto, foi unha revolta nacional polo protagonismo social de Galicia, que é unha expresión madura da formación da nación galega na época medieval, porque estamos falando da Idade Media, e esa formación pois comeza coa formación da lingua moito antes, non antes do ano 1000, pero que ten a súa expresión máis madura entre 1467 e 69, cando Galicia se transforma no reino irmandiño de Galicia. E de feito que está moi claro, porque os límites tanto sociais como políticos da Galicia irmandiña cales son? É dicir, ata onde chegaron os asaltos das fortalezas? Ata o río Miño, polo sur. Polo leste, pois incluiu o Bierzo, a revolta e a parte oriental de Asturias. É dicir, que todo o que é o mapa lingüístico galego na época medieval, ¿no? Entonces, nese sentido está, por esos tres motivos, claro o carácter, digamos, identitario galego da revolta, que non solamente pola institución que se chamaba Xunta Xeral do Reino de Galicia, sino tamén socialmente, pola base, porque, insisto, chegaban ao Miño e xa non derrubaban fortalezas, e igual, pois penetrando en Asturias ou en León, porque o límite estaba naturalmente, como se decía naquela época nas crónicas, en Ponferrada, porque se decía que aquela era a entrada naquel entón do reino de Galicia, ¿no? Entón, nese sentido, está claro que é unha revolta nacional galega e ao mesmo tempo é unha revolta europea importante. Estamos falando do século XV, que a podemos comparar, pero con aventaxe para Galicia cos países de remensa en Cataluña, pero non chegou tan lonxe o movimento dos países como o movimento irmandiño aquí, que creou un poder autónomo que gobernou Galicia durante 2 anos. Podemos comparala coa revolta do Susita en Bohemia, que tuvo unha dimensión social moi evidente, pero era ante todo un movimento herético. Se trata de algo realmente distinto. Ou podemos compararla cos Ciompi en Italia, na cidade de Florencia, que tamén é un levantamento da xente común de Florencia, pero claro, limitado localmente. É dicir, en ningún outro sitio se atopa unha revolta con ese carácter que nos decimos e reivindicamos nacional galego, pero tan completo, porque participa nela a maioría da sociedade, e porque xeneran un órgano de autogobierno que é a Xunta Xeral do Reino de Galicia, que se reúne en asamblea durante 5 veces, en 5 ocasiones durante a revolta, e vamos, todo nun proceso para aqueles tempos e para hoxe relativamente largo, como foron os 2 anos que van dende a primavera de 1467 a primavera de 1469. Carlos, bueno, comentamos os ouvintes e as ouvintes que, bueno, a veces temos algún problema de son e debido a que temos a Carlos a través de videoconferencia, bueno, por eso a veces hai subas de son.
Carlos, comentabas efectivamente a Gran Revolta, estabas falando ahora da Gran Revolta, pero cales son os antecedentes? Porque antes xa falábamos dunha pequena guerra irmandiña, non? A coñecida como a Irmandade Fusquenlla. Cal foi, digamos, os carozos, as piñas, a leña que deu lugar a que encenderan xa, a que prendera ese gran lume da principal revolta irmandade? Mira, no que foi a miña primeira publicación do ano 1986, que se chamaba un libro que se chama A mentalidade justiciera dos irmandiños, xa explicaba de que a revolta irmandiña é consecuencia dunha acumulación de agravio, pero ao mesmo tempo houve ensaios previos moi importantes, porque non se chega a unha revolta nun ámbito relativamente amplio como é o Reino de Galicia, sin ensaios previos, tanto a nivel, todos eles a nivel local, pero ás veces non tan local. Por exemplo, xa tú comentaches que para o norte de Galicia, é dicir, toda a parte norte da provincia da Coruña, Mondoñedo, a parte norte do Obispado de Lugo, nesa zona, digamos, o gran ensayo xeral foi a revolta de 1431. Sin embargo, para o centro de Galicia, que naquel momento estaba xa en Santiago de Compostela, a revolta que valeu como ensayo foi a Irmandade de Santiago e Muros e Noia de 1458, que rematou expulsando ao arcebispo Fonseca do arcebispado, non? Refuxiose en Redondela, que era do bispado de Tui. Foi importante e ademais con unha peculiaridade, porque era unha alianza das cidades cos cabaleiros da terra de Santiago, cousa que é paradoxal, non? De feito, eses cabaleiros que estaban aliados coas cidades logo irmandiñas, pois estuveron do outro lado en 1467. Pero, en fin, estamos falando de ensaios. Para o sur de Galicia, é dicir, a parte sur do arcebispado de Santiago e o bispado de Tui, a revolta que serviu de ensaio foi o que no perito de Tavera Fonseca se chama a rebelión dos portos, non? A revolta dos portos de mar. É dicir, fundamentalmente as Rías Baixas, onde pois a maior parte das vilas pertencían a algunhas ao bispado de Tui, pero outras, maioría, ao arcebispado de Santiago, e esa é a que se recorda como a primeira revolta que derrubou fortalezas, a que se recorda máis no preito da de la Fonseca. Por lo tanto, temos no norte, sur e no centro grandes revoltas armadas, quero dicir, dun ámbito relativamente amplio, cos seus pros e os seus contras, que serviron de ensayo xeral para o que foi a grande revolta, que podemos chamar, se aceptamos ese término para o tránsito do século XV ao século XVI, a Revolución Irmandiña. E logo hubo revoltas locais importantes. Por exemplo, na Mariña de Lugo, en 1454, a revolta armada de Viveiro contra Inés de Guzmán, e en Ourense, en 1455, a revolta contra o obispo, dirixida por o que sería o grande dirixente irmandiño en Ourense provincia, que foi Nuno de Ausente. Por lo tanto, eso non saiu do ceo, como pensaba Rui Vázquez, o copista da Crónica Santa María de Iria, senón que foi froito dunha acumulación de agravio e dunha serie de ensaios locais e sobre todo, máis importantes, ensaios interlocais, onde, se utilizaron xa armas, se derrocaron fortalezas, en fin, se experimentou con todo
con todo aquilo que despois serviría para o éxito rápido, ademais, na primavera de 1467 da revolta xeral dos irmandiños de Galicia. Claro, sabes que foi unha gran revolta nacional, claro, na que intervino, estamos falando que intervino pequena nobreza, os viláns, campesiños, gregos, pero como foi posible que se unieran, claro, naquele momento nunha sociedade de prácticamente castas, non? De división absolutamente social, e como surdiu esa masa social capaz de derrubar 130 castelos en todo o país? E sobre todo como estaban organizados, non? Se falase sempre de que hai uns capitáns, sempre se fala de Alfonso de Lanzón, de Diego de Lemos e Pedro do Osorio, pero entendo que a estrutura iba máis alá, non? Como estaban organizados? Bueno, vamos a ver. O sistema das irmandades pois funciona dende o século XIII, é dicir, que en momentos de inestabilidade política ou irástica ou de guerra ou así, as cidades pedían formar irmandade, unha milicia, etc., para manter o orden público. Por lo tanto, había unha experiencia previa importante. No momento en que se consigue a extensión de unha irmandade que se creara en Castela e León en 1465, a extensión a Galicia, que había moita resistencia por parte da nobreza, particularmente o conde de Lemos, pero o parte da nobreza para que se estendera, porque tiña medo, o ambiente estaba moi tenso en Galicia de que eso desencadenara o que pasou, en fin, unha enorme revolta social. No momento en que se forman, hai cartas de Enrique IV e Enrique IV envía representantes, un deles, o máis importante, estivo na formación e na elección dos cargos da Irmandade de Santiago de Compostela, na Carballeira de Santa Susana, onde viu xente de toda a comarca ata Negreira, non? Entón, a partir dese momento, pois había uns capítulos da Irmandade, uns estatutos, e aí viñan un pouco como había que organizala. Era simple, había un alcalde por cada unha, dúas ou tres ou catro parroquias, e logo había un responsable, digamos, da Irmandade a nivel provincial daquele entón, é dicir, que eran as diócesis ou arquidiócesis, unha xunta xeral do Reino de Galicia, que se reuniu, xa dixen antes, 5 veces durante o período irmandiño, e ademais cando se xuntaban daquela se tardaba moito de ir dun sitio a outro, non todo o mundo tiña cabalo para ir, e entón cando se reunían podían estar semanas, etc., mínimo un mes, traballando cos notarios, debatindo, etc., os diferentes cargos da Irmandad, que son os alcaldes, os cuadrilleiros, os diputados que se elixían expresamente para acudir ás asambleas da Xunta, etc., os capitáns que se encargaban do tema militar, etc., non? Entón había unha estrutura que chegaba, eu creo que a Irmandade, a grande Irmandade de 1467 chegaba coa súa estrutura a toda Galicia, unha estrutura que pola radicalización que tuvo o movimento irmandiño rápida, ademais, nos primeiros meses na primeira mitad máis ou menos do século XV, pola radicalización na primeira mitad do ano 1467, pola radicalización que sufriu. A estrutura de Irmandade sustituía as jurisdiccións señoriais, porque derrocaron as fortalezas e sustituíron o poder señorial por poder das Irmandades aos diferentes niveis aos que fixen referencia. Por lo tanto, foi unha revolución social de gran envergadura, pero tamén foi unha revolución política no que ten que ver co poder político de gran envergadura. De feito, nos 2 anos de existencia da Xunta Xeral do Reino Irmandiño de Galicia, pois prácticamente
o poder en Galicia funcionou independentemente. É un período de independencia do Reino Medio de Galicia que extrañamente non se reivindica. Evidentemente fora tiña unha relación con seus máis, con seus menos boa co rei Enrique IV, pero mandaba, lle decían obedecer pero non cumprir. Hai cartas que se cruzaron entre a Xunta e o rei Enrique, que queda claro que quen mandaba en Galicia era a Irmandade, non mandaba o rei. Cando lle interesaba a eles asaltaban as fortalezas dicindo viva al rei, pero cando non lle interesaba facían ouvidos sordos ao que ele pedía, como cando no comenzo da insurrección despedía que non derrubaran as fortalezas dos nobres amigos que o estaban apoiando a él na guerra civil co príncipe Alfonso e a nobreza de Castela. Non lle fixeron caso ningún. Por lo tanto, eu creo que podemos falar dun poder quasi independiente durante os 2 anos que durou a revolta irmandiña. Bueno, efectivamente falas dun papel de Enrique IV, non? En un primeiro momento incluso fomentou, non, estas revoltas, até que supoño que se lle foron da man, ben, como ben disa, era un poder absolutamente independente dos irmandiños. E durante esos 2 anos, cal foi o papel realmente da monarquía daquel momento, sobre todo doutras non, porque esta revolta os portugueses tamén lles chegou, ainda que, como ben dis, digamos que os ataques aos castelos remataban no Miño, non? Pero supoño que tiña a súa incidencia e había temor entre monarquías que isto era un gran estudio social en toda Europa, non? Pois non, isto eu sinceramente non o teño documentado. Nin en Portugal nin en Francia hubo nada parecido a mediados do século XV. É un fenómeno que hai que relacionarlo, eso sí, coa Coroa de Castela, porque institucionalmente formamos, o Reino de Galicia formaba parte da Coroa de Castela. Hubo irmandades por outros sitios, quedou ese resto que eu dicía, o nome dos órganos autonómicos en Andalucía, en Extremadura, en Asturias, pero ningún sitio tivo ese carácter revolucionario, menos que se dedicaron a derribar canta fortaleza toparon. Hubo derrocamento de fortaleza por parte das xuntas provinciais no País Vasco, etcétera, pero en ningún sitio tuvo este carácter, digamos, de cambio social e político total que tivo o fenómeno irmandiño en Galicia, no reino de Galicia. Bueno, Enrique IV hai que entender que o contexto estaba en guerra civil, xa o comentei, tiñan frente a nobreza de Castela, que fixeran rei ao irmán pequeno de Enrique IV, o príncipe Alfonso, e el tiña a necesidade, por lo tanto había un valeiro de poder, que eso superon velo moi ben os dirixentes irmandiños, sobre todo os urbanos, que estaban máis ao tanto do que se movía en Castela. Entón se aproveitou moi ben o valeiro de poder, se insistiu moito nunha carta Enrique IV para formar irmandades, e despois buscaron por tanto tiñan para formar irmandades o apoio do rei. Claro, xa comentei que cando se iniciou a insurrección pediu Enrique IV por carta que respetaran os castelos do Sarmiento, é dicir, da condesa de Santa Marta, morrera xa o seu home, que respetaran tamén Monterrey e outros de Juan de Zúñiga, que eran nobres que eran do bando do rei lexítimo, como se decía a él, que era Enrique IV, e non lle fixeron caso. A pesar de todo, o 6 de xullo de 1467, Fernando de Pulgar, o cronista, que era moi amigo dos irmandiños, non é porque houbera contacto personal, pero compartía eses valores antiseñoriais dos irmandiños, pois o convence,
consiguen os irmandiños de Enrique IV un documento o 6 de xullo de 1467, decía aprobando os derrocamentos afeitos e pedíndolle aos alcaides das fortalezas que aínda se resistían a Santa Hermandad que ella se entregara a Santa Hermandad. En ese momento en suyo xa había moitas das fortalezas de Galicia estaban derrubadas porque o fenómeno dos derrocamentos empezara 2 meses antes, ¿no? Entonces, nese sentido, vese, digamos, obligado por las circunstancias. De esa maneira él consigue debilitar ao bando nobiliar rebelde coa monarquía, coa coroa de Enrique IV. Parte de eses nobres rebeldes Enrique IV estaba en Galicia, os debilitou, pero non quería debilitar os seus. Pero no medio a revolta adquire un carácter social que non facía distingos, hasta o punto de que derribaban as fortalezas dos propios cabaleiros que os apoyaban, os irmandiños, que foron non demasiados, nobreza media, pequena e media, pero moi importantes, porque eran os profesionais da milicia, dos militares, e se axudaban, pues, sobre todo nas batallas e en algún caso tamén nos derrocamentos de algún castillo. E non, a eles tampouco lle perdonaron as fortalezas que tiñan. Non había moito por ese lado, porque os cabaleiros que apoyaban como capitáns, como Lanzós, Osorio, Lemos e outros, pois eran segundóns ou habían sido desposeídos justamente por esa oligarquía feudal contra a que loitaba a revolta irmandiña. Pero, por exemplo, a Sueiro Noguerol, comendador de Porto Marín, derribaron, a eso estaba ben documentado, a súa fortaleza, e ele era capitán da revolta. É dicir, que aí hai un sentimento igualitario que parte da composición social maiormente popular do movimento irmandiño, que non facía distingo. As fortalezas eran malas e había que derrocalas porque se transformaran en niños de malfeitores, ¿no? Pues temos, tal como está comentando Carlos Barros, pues 2 anos de absoluta dominio das hermandades. Temos un rei que en certo xeito está sendo ninguneado, pues nun primeiro momento pues apoia revoltas, pero logo ves en apuros. E vemos tamén a unha unión de distintos estamentos sociais, pues de todo tipo, desde os viláns ata o campesiñado e os gregos, pues en favor de maiores liberdades, non? Damos aquí un paso ao noso colaborador habitual, o arqueólogo Xosé Rayán, para que nos fale no seu microespacio habitual de como ve este período de inestabilidade que supuxo a primeira gran revolta nacional galega. 31 minutos. Vale, pues Carlos, ¿estás por aí? Estou. Nada, pues ahora vamos con minutos, ¿vale? Y ya más o menos acabamos para darle paso al pleno, ¿vale? Vale, de acordo. Vale, seguimos, porque esto sometémonos después. Ben, comentaba Carlos Barros que efectivamente temos uns hermanías que non fan distinción a hora de derrubar castelos, 130 castelos derrubados, algúns tan importantes como o castelo da Rochaforte en Santiago, o gran epicentro de poder do arciprestado Tela, o castelo da Lúa, o castelo de Sandiás, as torres de Altamira, grandísimas fortalezas que naquele momento é impensable derrubar, e sobre todo polos sistemas modernos que se puxeron de asedio para derrubarlos, non? Claro, por que os irmandiños iban aos castelos? Comentabas que era un pouco o centro de poder, sobre todo de que eles vean aí que eran o centro de poder dos malfeitores, non? Sí, vamos a ver, eu teño documentado máis de 200 fortalezas derrubadas e seguramente hai máis. Eles decían que botaran abaixo todas menos Pambre. Poñían eso como argumento para explicar de que non quedara máis que unha, máis que Pambre, que por algunha
circunstancia de tipo local ou por a boa disposición do alcaide ou por a decisión do propio xermandiño da zona non chegaran a derrocar. As cidades ata ese momento, as fortalezas ata ese momento eran símbolos positivos do poder. Hai poesía, hai prosa cantando a beleza dos castelos, etcétera. Por ese fenómeno que empezaches a explicar na introducción xeral do podcast de hoxe, de esa nobreza trastámara a partir de 1369, violenta, que expropia a Igrexa, que incrementa, digamos, a presión señorial sobre os vasalos, etcétera. Entonces utilizaban as fortalezas non solamente como centros de cobro das rendas señoriais, sino tamén como lugar de residencia dos señores, sino tamén como niños de malfeitores. Decían eles que é un lugar común na queixa dos irmandiños sobrevivintes e dos seus descendentes no preito Tavera Fonseca. Entonces a crise do feudalismo ainda agrava a belicosidade desta nobreza que se fai pola forza co poder en Galicia ao longo de todo o século XV, e iso transforma a fortaleza nun niño de malfeitores, porque simplemente as guarnicións e os soldados dos señores das fortalezas pois a utilizaban como punto de partida para os agravios, males e danos que lle inferían a poboación que da zona ou os que pasaban polo camiño para facer secuestros, para roubar as vacas. Estou falando de tipoloxía de delitos que estudiei na mentalidade justiciera dos irmandiños. E a xente non vivía segura. Conta unha testemunha do peito de Tavera Fonseca que tiñan que ir a cavar no campo coas armas. Ali todo o mundo tiña armas porque, entre outras cousas, todo o mundo como vasalo tiña un deber militar co seu señor, as armas, espadas, lanzas, así daqueles tempos, pois estaban ao alcance de calquera aldea, de calquer sitio onde houbera un ferreiro que as fixera. Entón había unha inseguridade moi forte e se culpaba as fortalezas e aos señores das fortalezas de ser, digamos, o responsable desa inseguridade xeral que había nos camiños, no campo, nas cidades, etcétera, en todos os lugares. De aí que pasan de ser un símbolo, digamos, agradable a ser o símbolo do demo. Digo do demo porque estudiando a revolta irmandiña na ría Muros Noia, ali no Castelo de Outos, se surde a renglón seguido desto que estou falando, ese mito de que había ali un demo que se iba a salir, a un espantou e caeu pola escaleira. Eran niños de malfeitores, era como o lugar un lugar infernal. E ademais dese sentimento de agravio, está por debaixo algo que é moito máis importante, porque as fortalezas eran a chave do sistema feudal. É dicir, se o sistema feudal precisaba sempre de consenso e coerción, e na medida que hai menos consenso hai máis coerción. E esta nobreza trastamarista que acusa o golpe da crise do feudalismo iniciada a mediados do século XIV necesita máis ingresos para manter o seu tren de vida, para manter os seus exércitos, e non lle chegan as rendas jurisdiccionales tradicionais, as incrementa e cada vez máis saca, digamos, os diñeiros
e os medios que necesita para manter ese tren de vida, simplemente polo uso da forza, ¿no? o que se chaman agravios. Entonces se produce unha indignación xeral contra as fortalezas. A eles se lle chama aos cabaleiros se lle chama aos malfeitores do reino, e cando surde a oportunidade, naturalmente a derrocan polo chan, non solamente por razóns de mentalidade, sino por tamén por sentido práctico, porque se non hai fortalezas, pensarían eles, non hai señor que nos exprima coas rentas, e non hai soldados do señor que nos rouba, que violan as nosas mulleres, etc. Hai tipos de delitos que incluso son especialidade do propio señor, como son os secuestros con tortura, moitas veces para pedir a un campesiño rico ou un mercador, etc., que venda o que ten para darlle ao señor. Por lo tanto, se produce unha transformación moi grande dentro da crise do feudalismo, con moito máis en Galicia que en outros lugares, e é esa especie de refeudalización de Galicia con unha dimensión delictiva moi grande, donde unha gran parte da economía señorial é unha economía que eu chamo, empleando terminoloxía actual, ilegal. É dicir, simplemente non é que houbera unha renta as que tiveran direito, se quedaban con todo o que podían procesar para manter o seu tren de vida. Cando na primeira xunta, que entre marzo e abril do ano 1467 se celebra en Melide, solamente lle piden aos señores que están presentes, porque en principio unha parte importante dos señores entran na irmandade, e además presumen delo, que yo soy hermano tamén, etcétera, ¿no? Pero ali acórdase que todos os señores entreguen as súas fortalezas, que eran niños de malfeitores, a Santa Hermandad. A Santa Hermandad entón poñía un alcaide e controlaba esa fortaleza. Así a intención era facer o mesmo en todas as fortalezas de Galicia. Algúns xa a partir dese momento naturalmente Diego de Andrade de Sancho Ulloa fuxiu de Melide. Fuxiu porque claro, no, aquelo estaba xa trascendendo o que era, digamos, a idea general do que é unha hermandade, etc. Non é porque no papel non estivera de que se podía controlar unha fortaleza particularmente conflictiva, que eles aplicaban eso a todas as fortalezas do reino, e en esa universalidade naturalmente onde chocaba incluso co propio Enrique IV, pero foi moi efectiva. Empezaron a efectuar ese traslado das fortalezas dos cabaleiros a Santa Hermandade, e algúns se resistiron, naturalmente, hubo que asediar e asaltar esas fortalezas. E logo do asalto... Unha cousiña, Carlos, falas ahora de que efectivamente temos o dato 130, apunta ata 200 fortalezas. Que pasou entón para que digamos a gran nobreza contraatacara, non? Falamos de que Pedro Madruga trouxo armamento moderno naquela época, arcabuces, para facer fronte a esta revolta. Como se aplacou as revoltas? Mira, un problema que temos historiográficamente é que desta revolta a primeira noticia que houve foi a través do nobiliario de Vasco da Ponte, e o ídolo de Vasco da Ponte era Pedro Madruga, ¿no? Entón aí se trata dunha fonte que publicou Viceto a mediados do século XIX. Non se sabía nada desa gran revolta ata a publicación do nobiliario de Vasco da Ponte, e que Vasco da Ponte é contrario ás irmandades, e el digamos que exalta a eses nobles como Pedro Madruga e outros, e oculta todo o que tivo de victoria a revolta armandiña. E entón a historiografía galeguista, a partir de Viceto,
mentras non se coñece e publica o pleito de Álvarez Fonseca, non ten a voz directa dos propios protagonistas. Entón hai moitos elementos que hai que revisar. Por exemplo, ao que tú estás dicindo, o movimento irmandiño foi tan irresistible, eso o din os representantes do Arcebispo Fonseca no preito de Pontadera, non? Foi tan irresistible que non había maneira de facerlle frente, porque foi o armamento xeral de unha gran parte da poboación simultaneamente en toda Galicia, que tiña como criterio, eso tamén creo eu que non foi acordado en ningún asunto, simplemente foi espontáneo, de que cada fortaleza, cada xurisdicción se encargara de derribar a fortaleza que tiña nesa xurisdicción. E iso se fixo irresistible. Algúnas, naturalmente, se resistiron, hubo que asedialas. No momento en que consiguen de Enrique IV o 6 de xullo ese documento de apoio ao que estaba a facer a Santa Irmandade en Galicia, había fortalezas que se resistían, non? Aínda, pero en unhas condicións moi negativas e con moi poucas posibilidades aos cabaleiros. Os derribaron, a uns os botaron do reino de Galicia e a outros simplemente estaban por aí no exilio interior, como Suero de Soutomayor, no sur de Galicia, que estaba oculto na casa dun vasalo del, é dicir, Pardo de Cela, o conde de Lemos, Pedro Madruga, o Arcebispo Fonseca fuxiron, nalgúns casos perseguidos como conde de Lemos por un exército que segundo o preto de Álvarez Fonseca de 30.000, que é o máis grande, que de ser certo reuniu a Santa Irmandade. En fontes bercianas se fala de 15.000. Un momento moi exitoso e moi arrollador. É só un concepto fatalista da historia pode, digamos, pasar por riba dese feito, que foi non solamente o triunfo na primavera de 1467 da revolta contra todos os señores de Galicia, non? Sino manterse no poder logo durante 2 anos. Por lo tanto, estamos falando de un fenómeno histórico novo, pero tamén visto dende hoxe tamén novo na historia de Europa, claro, para ese século, para o século XV, e non sei se hasta que punto a propia ideoloxía nos impide ver o que tuvo de exitosa a revolta irmandiña. Se cadra porque na época en que se atopou, se publicou o nobiliario da Ponte, Biceto, pois de ideoloxía liberal, revolucionario no século XIX, pois tamén tiña esa mentalidade, digamos, do martirio, non? É dicir, que está moi presente nos liberais do século XIX en España, non? É dicir, o mártir, e polo tanto que como que se creera de que se crea máis conciencia polas derrotas que polas victorias, e entonces nese sentido se cae no paradoxo de dar por boa, por exemplo, no caso que nos traemos aquí, que é a revolta irmandiña, que houve unha gran represión da revolta irmandiña, cando é mentira. É dicir, simplemente non hai un solo documento que diga que houve represión despois da revolta irmandiña, porque non podía vela, non podía vela porque cando Pardo de Cela lle di, eso sabémolo por la tradición oral que está aí no perito de Álvarez Fonseca, cando Pardo de Cela lle di ao seu sogro, o conde de Lemos, señor conde, al señor conde lle di que enchiese sus carballos con sus vasallos, o sea, que colgase dos carballos aos vasalos, e el lle dixo que non había de comer dos carballos, necesitaba vivo aos vasalos, naturalmente, para reconstruir
o sistema señorial, aparte que ten segundas intencións eso, porque quen vive dos carballos das bellotas son porcos, non? É dicir que nese sentido non houbo esa gran represión e unha asignatura pendente de algúns sectores da historiografía galega, ou eu diría máis ben galeguista, ainda descosta aceptar que unha revolta pode triunfar. Eu recordo cando estaba terminando a tese, estou falando do ano 87 ou así, me fixe unha entrevista sobre como iba eso Manolo Rivas para un xornal daquel entón Diario de Galicia, e como eu lle estaba explicando que atopaba nas declaracións do Preto de Tavera Fonseca un sentimento de victoria 60 anos despois que chocaba contra o que nos enseñou a tradición galeguista en Galicia, el deduxo entón, bueno, xa teño un titular, publicou con ese titular: os irmandiños venceron, etcétera, ¿no? O cual non é tan simple, porque efectivamente hubo unha reacción señorial despois, viñeron 10 anos depois da revolta irmandiña que hubo que resistir toda unha presión de algúns destos señores para reconstruir as fortalezas, etcétera, e logo viu con Acuña e Chinchilla o que eles entendían como unha segunda volta, porque volveron a poñer en marcha, gracias ao apoio de Acuña e Chinchilla, un número menor pero interesante das milicias irmandiñas que derrocaron a maior parte ou unha parte importante das fortalezas que habían reedificado os señores, de maneira que como eso foi a puntilla total, porque o Estado naquel momento, o Estado moderno nin en Galicia, nin en Castela, nin na Península, nin en Europa estaba por volver a ese sistema social de nobreza apoyada en castelos, en fortalezas que impoñía unhas fortes rentas e servicios feudais aos vasalos. Estábamos no século XVI e se estaba producindo en todo o occidente europeo unha transformación social que é o cambio da media edade moderna. Bueno, efectivamente, como ben di o profesor Carlos Barros, as preguntas que mandei supuxeron un antes e un despois para entender o que é a historia deste país. Como ele ben di, hai que desmitificar mitos, non hubo derrotados porque, como ben di o propio Carlos, non había vasalos, para decir, non había carballos para colgar tantos vasalos nin vasalos que traballaran a terra para levantar outra vez o país, non? Tal a importancia do que supuxo as hermandades en Galicia. Ben, Carlos, agradecemos moitísimo a tua presencia en Querimos Rumorosos, agardamos contar contigo en novos programas. A verdade é que foi un placer conversar contigo, quedaron moitísimas cousas ainda das que falar e esperamos todo volverte a coller outro momento para volver a retomar estas cuestiones que quedaron pendentes. Moi ben, aproveito para darvos os parabéns por Historia de Galicia.gal este proxecto, digamos, tan bonito de facer unha serie de podcast sobre a historia medieval de Galicia. A vos principalmente, os que debullades a historia, os que facedes que Galicia teña personalidade, teña identidade propia gracias a que estamos buceando nos arquivos. Moitísimas gracias a vos, que sodes os que facedes tamén país. Agora